A desafección dos terreos na contornada praia de Ponte Sampaio, o pabillón municipal de deportes, as dotacións do campus da Xunqueira ou a solicitude de concesión dos terreos da imprenta e o parque de maquinaria. Son algúns dos asuntos e proxectos do Concello de Pontevedra que están paralizados pola inacción de Costas. Hai un problema que ten Pontevedra que estamos constreñidos, de alguna maneira, pola parálisis que Costas ten a respeito das nosas demandas. Demandámoslle por todas as vías posibles. O 30 de marzo foi a última vez que o Concello de Pontevedra se dirixiu a Costas. Foi a través dun correo electrónico cun dosier enviado ao Ministerio de Transición Ecolóxica sobre estas cuestións pendentes e polo de momento non obtiveron resposta. Pontevedra está medrando, Pontevedra necesita incorporar espacios que están neste momento degradados, non? E Pontevedra aspira a que todos os barrios, ou todas as parroquias, ou toda a cidade teña os mellores estándares posibles de calidade urbana. Fernández Lores referiuse de xeito especial á situación de Mollabao. Os veciños do barrio levan tempo agardando a que se actúe na zona e a que se construa a nova vía entre a estrada PO 546 e a avenida de Marín. O Concello ten en Mollabao os deberes feitos, temos proxectos elaborados, temos financiación, conseguimos a financiación, temos mesmo informes favoráveis da Xunta, non? A respeito deses proxectos, e solamente falta o informe de Costas, non? E eu teño que decir que comparto absolutamente o cabreo dos veciños porque teñen toda a razón do mundo, non? O alcalde denuncia que dende o ano 2018 Costas non avanzou en ningún dos trámites pendentes, de aí que reclamen respecto para a cidade.